De seguro que estades pensando o que vai pasar agora. Moi sincero, imos ter a visita duns personaxes que namoran cos seus dicires. Escoitad, escoitad. Que chama? Quen é? Si, o é que ven da man do pé. E non trae paraugas na man? Non, que deixen en calquera lugar. Pois que entre vanxina de clamar. Coas miñas pingas seite bollar, dixo yo pito, teño parauga pras túas pingas, pam param pam. Quen peta? Seba, É un mo redondo como un molón, que trae o ve que pica, brinca e bica. Vale. Que pasen a contarnos a súa historia. Rico. O galo que tiña Manolo no horto puxolle un ovo polo ano novo. Oh, iso non pode ser, contame outra vez. O galo que tiña Manolo no horto puxolle un ovo polo ano novo. Oh, iso non pode ser, contame outra vez. O galo que tiña Manolo no horto puxolle un ovo longo, diario co ovo. Benito canto bebe, a vida, canto bota ben. Petan, nai que vou empezar a cortar. É o un das unhas curtas que ven co de da man. Que dirán? Nada din, nada dan. No es un micro más. Un mocho vai no autobús. Leva un traxe de plumas. E de manicura as uñas. Ten un dede e chama pola xente. Din tan, badaladas que dirán. Nada din, nada dan. Din tan. Quen ven agora? Pois alguén que pica e outro que brilla, risras. De condado mando pasar. Ven, anímate. Brillan sin parar, risas. Quen será estas horas? É o vento do mar que nos quere cantar. Escoita de carabinhos que dormen os serpinos. María Manuela
Timoteo, titiritero, titiritero, timotetero, titiritero, titiritero. Omotetero, último, titiritero, titiritero. Último, titiritero, titiritero, titiritero. Que vamos a hacer con tu titiritero, titiritero. Pongo la cabeza hacia. Pongo la cabeza. Ya. Date quieto. Que sello desqueso para aquel parquiquiqui. Ay, fonso kikiriki. Que bate agora no portal? Será chano ou a vaca da bella, se non fose pola chepa, ou la vaca da bella, chano vai darlle a hojita. Como chano leva chepa, chupa, chupa, se non fose pola chepa, upa, upa. Como chano leva chepa, toma chouritas, se non fose pola chepa, tomaría ouritas. Como chano leva chepa, vaiga con chicha, cha, cha, cha. Se non fose pola chepa, nin chano, nin chicha, nin cha, cha, cha. Naquel mundo cunha vaca va, cunha bella ve, cunha villa vi, fai un bon lobo e a vaca va, e a bella ve, e a villa vi, e o bolo bo, e o burro tú. Amigo Caramelo te quiere entrar. Yo ya lo hice, Totina. B o F con Z apellido Ramón. De tanta fame que pasó el Fabio, así que saco fuego esto. Fabio Adolfo. Se sangalea moito, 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 hai que
el jefe está. Ahora no empieza. Ri, saúda, perdoa, pide axuda, fale un favor, escoita a natureza, lee un bo libro, escoita a un amigo, axuda a un ancián, cumpre as túas promesas, mira unha flor con atención, escoita a túa música preferida, apaga o televisor e fala cos teus, vai á biblioteca e escoita o silencio, fai unha lista das cousas que faz ben, dille ás persoas amadas canto as queres, pecha os ollos e imagina as ondas do mar na praia, dalle un nome a unha estrela, pensa no que tes, disfruta, cultiva o amor. Estes son os desexos das nenas e dos nenos do segundo para este Nadal. Seguramente, moitos de nós, aínda que nunca víamos un cuco, estamos seguros da súa existencia pola presenza inequívoca do seu canto, que escoitamos todos os anos cando remata o inverno e se arreda a neve das montañas. O canto é o mellor carácter diagnóstico da súa presenza. De feito, o seu nome científico é o vulgar na maioría dos idiomas. É unha onomatopea do seu son. O canto do macho consiste nunha secuencia rítmica de dúas notas. A primeira, un pouco máis nasal. Escoitemos os nenos e nenas de terceiro interpretar para todos vostedes o cucu. La vida non se
cargados de ilusión. Veñen polo aceiro montados nun camión. Anda, que mala sorte, rompeuselles o motor. Que ninguén se preocupe, vai no arranxar Melchor. Escoitade todos esta cantiga que nos presenta o alumnado de cuarto. Para todos xa veñen os reis. Un día decidiu poñer unha clínica para personaxes de contos, pois nunca oía falar de que existise algunha. O que ides ver é o que acontecemos o primeiro día de traballo. Con tanta fruta pasaría de semana de trabaleira e non poderíades abrir o conto, o cheiro apestaría. Ademais, doutor, vostede non pode facer nada por cambiar a casiña, só pode axudarlles dándolles unha boa pasta de dentes. Exacto, ten razón o enfermeiro. Deberedes lavar os dentes cada vez que comades unha gamberrada. Gracias, doutor. Teñe que pagar a consulta. Xa se le pagaremos cando teñamos os dentes en calle. Empezamos, venga. Bos días. Vellos enfados, pois vin ao lobo a outra parte do bosque e non quero ni pensar no que me pasaría se me vise. Tranquila, rapaza, que non te vai pasar nada. Que non vai pasar nada, Liz. Que pouco lo coñeces. Se me pilla o lobo, dura segundo menos do que canta un galo. En canto me acerco ao bosque, chega o lobo e pápame. Eu que podo
Deitarei algo que teña algo un pouco de veneno, pero non che seguro nada. Mire, doutor, non podería darlle un que tivese bronceador? Así, ao mesmo tempo que mataba o lobo, poñeríame morena. Antes, se está na cocina é un pouco descarada. Toma a tua receita e vaite. Que non aquí consulta. Cabereira cando vexo o lobo morto. Ai, doutor, que problema tan grande teño. Estou a morrer moitísimo. Tiña siños de ouro do corpo dos presoxiños, non si? Si, eu mesma. O que pasa é que cada vez que un negro leo canto, eu teño que comer con mios desos siños. Estou me poniendo como un barril. O único que podo facer por vostede é recetarlle unhas pílulas, pero non lle seguro que adelante, pois comer tantas veces que sos de a sopa xa me dirá. Ai, non me asegura nada, pois vai cobrar tanto de café. Menudo doutor é vostede. Outro que se despoja. Parar despacio para mí. Despacio para mí. Hola, sinto moito presentarme así, toda sucia. Pero que son pinceta e non tiven tempo de me lavar. Ando tan atarefada. Pinceta, pobriña. Sede. Ai, teño os pés desfeitos, cheos de chagas e de manchas. Iso resulta que o zapatiño de cristal que me traen a probar non é do meu número, pero como eu quero sair da miseria, cálzamo como podo. Darei un remedio caseiro, pois non ten trazas de ter escatos para ires á farmacia. Darei o pé todas as noites unhas pregas como eixo dun bebé. Xa verá como lle vai ben. Que noxo, doutor, dará resultado. Dará, muller, non se preocupe. Gustaríame poderlle pagar, pero xa ve vostede que non teño posibilidade. Non se preocupe e vaya tranquila. Me separo o micro da boca que tu faz, se confianza en tres pasos. Tranquilidade. Eu sou o lobo, canto de capuchinha vermelha, e só estou programada para comer capuchinhas. Os demais podeis estar tranquilos que eu sou legal. Bueno, e o que trae por aquí? Resulta que as capuchinhas de agora xa non son como as de antes. Antes eran planiñas e soluciñas. E daba gusto comer nelas. Agora comen todas de frío. E faltan da gimnasia que non hai que lle meto dente. Eu que podo facer? Creo que vostede, pero na televisión, na prensa, nas súas confidencias, ou mesmo na internet, que os que poñen agora, como papas de farinha trigo, para que de cereais, sopa de galiña, para que teñan as caras máis brandiñas. Vostede é un sinvergonza, non lle parece? ¡Váyase de medo ahora mismo! Pero que pague antes, non vaya a ser o demo. Tururú, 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 tururú. Entren. Separa a silla para aquí, pon a silla para atrás. E o que estará por aquí? Pois non nos gusta como acaba o noso conte. Pois a mí parece un final moi bonito. Xa, a mí tamén me parece, pero eles din que non. Non é xusto que nos acolamos na nosa casa Brancaneves e logo a la casa co príncipe. Queremos desbordarnos do príncipe cando nos case con Brancaneves. Que? Como? Estades tolos? Un momento, eles explicou ben todo. Nós non queremos matar ao príncipe, só queremos que Brancaneves non se vaya con él. Eu que podo facer? Podenos dar algo para medrar. Iso, así Brancaneves poderá elixir algún de nós que máis lle guste. E casar co que máis lle guste, así poderíamos seguir vivendo xuntos. Receitaremos un
caminas, pero non creo que cheguedes a medrar tanto como para ser tan altos como os príncipes. Non nos quedo ni un milímetro menos. Non sexas mal, Neviños, que altura non che todo, muller. Non te faltará de nada. Xa sabes o moito que te queremos. Gracias, doutor. Estes me preguntan canto é. Menudo cara teñes. Vaya día que levamos. Non cobramos un céntimo. Entro coa cara tapada porque acabo de ver sair a Blancaneves e non quero que me recoñeza. Eu son a súa madrastra e este é o meu espelliño máxico. En que podemos servirla, señora? Parece unha locura que nos tempos que corren ter que envenenar eu a Blancaneves. Para ser máis guapa que ela, só teño que someterme a unha operación de cirurxía plástica e quería que Vector me operase. Eu non a podo parar, pero receitarei uns bons cosméticos e veremos que tal lle resulta. Gracias, doutor. Cando sexa a muller máis guapa do mundo, volverei e non só lle pagarei, senón que lle darei unha propiniña. Vaya negocio, non cobramos un céntimo. Non gañamos ni para beber. Pódese que será agora? Pinocho, que che trae por aquí? Eu quería ter outra vez o meu nariz longo de decir trolas e mentiras como antes. Agora non son feliz e nin o paso ben. Eu non podo meter. Iso terá que me chepezo con este bobo que eu só te podo dar unha próxima para que me esperes a tua mano, mano. Gracias, doutor. Cando estea como antes, virei de pagar. Pareceme que este solo cobrou a súa mala memoria. Mentireiro. Isto xa non é crise, é a recesión. Teño que pechar este negocio. Iso non é o peor. O malo é o que hai aí fora. Un montón de rapaces en manifestación contra vostede. Fora, doutor! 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 Doutor, que dices sobre esos contos? Eu non sei nada. Como que non? O lobo non pode comer a capuchiña. Os ananos xa non son ananos. E Blancaneves non caza co príncipe. Que nos fixo? Diga, que nos fixo? Onde están os nosos contos? Eu pensaba que... Vostede non ten que pensar nada. Xa son os escritores que fixeron os contos. Total, para que? Veu vostede a molalos. Querémolos como a... Iso. Perdoade, eu sinto... Fora, doutor! Fora, doutor! Fora, doutor! Fora, doutor! Fora, doutor! Doutora, prisión! Doutora, prisión! Mentre discuten os rapaces co doutor, van entrando os personaxes e explican que todo o que acaban de ver é un conto máis e, por tanto, non é verdade. Esperamos que esta representación lles gustase e, se así foi, aledámonos moito, pois puxemos todos o garibo nela. Perderon o tren, non tiñan pousada, chegaron a pé, sudorosos, esgotados, camiñaban en silencio. De cando en vez, sentaban nos terrenos para tomar polvo. Viaxaron subindo as altas costas e baixando os grandes cumos. Entón, gustoulles
como 3 días para facer a viaxe. E, cando por fin chegaron a Belén, estaban cansadísimos. Chegaron a pé, con frío na pele. Atoparon con moita xente que tamén chegaron, e ali estoparon todos a relíquia. As rapaces e rapazas de quinto xa están preparados para despertar, chegaron a pé. Prepararemos para este caserio de sensacións que nos ofrece Reinier de cuarta A e Esteban Osaba Acordeón. Que pouco a pouco se foi convertendo en obsesión. Vivir un Belén. Xa nos faltamos de poñelo. Nós queremos vivir. Fixastemos que aquí temos un. Nós, para eles, seríamos invisibles, xa que están vivindo noutro tempo. Laura, esta oportunidade non se nos escapa. Entremos. Xa estamos dentro. Jo, que pasada. Estamos a vivir o Belén. Ímonos fixar en todo porque esta oportunidade non creo que se nos presente todos os anos. Allí está o vento. Parece que xoga as falopas de neve que caeron en esta fría noite de inverno. En verdade, seremos invisibles. Ímolo comprobar. Vento, ventiño, empúranos un pouquiño. Claro, non nos ve. Como xa dixemos antes, nos vimos do ano 2008. E isto está a pasar no ano cero da nosa era. Hai 2008 anos. Parece que o vento calma un pouco. Menos mal, porque agora, no 2008, non nos deixa. Imos de temporada en temporada.
nin que lle collera marimo. Iso que xa fai un pouco que deixou de nevar e empurar o vento. E que queres? Estamos no inverno. María, non é esa noite na que os profetas dixeron que o Mesías ia nacer? Aí va, sí, é hoxe. Nacería xa neno, porque se é así, gostaría de velo e levarlle un agasallo. E como atopamos? Porque non a cousa de ir en casa preguntando se ali onde naceu o Mesías. Dieguiño, ese neno é o fillo de Deus, e Deus ha de querer que todos nos o coñezamos. Non crees ti que entón Deus nos enviaría un sinal, como tantas veces fixo con o noso povo, para indicarnos o lugar onde o seu fillo naceu? María, tes razón, esperaremos un pouquiño a calón do lume mentras non aparece o sinal. Parécete? Paréceme. Onde estará a estrela que nos guiou ata aquí? Non a vexo. E ti, Baltasar? Eu tampouco, e temos que atopala. Ainda nos queda por percorrer parte do camiño hasta chegar ao neno. Isto pasa porque o tempo está moi nuboso. Que fastidio! Xa teño ganas de ver o neno e darlle o incenso, o ouro e a mirra que lle traemos. O incenso dámoslo como Deus que é. O ouro porque é rei. E a mirra porque é home. Que increíble soa! Este neno é o Mesías, é o fillo de Deus, e polo tanto é Deus, rei e home. Veña, busquemos a estrela. Onde está a estrela? Estános a chamar a estrela. Ela venos, xa non somos invisibles. Como é que nos ves? Ata hai un momento non vos vía. A luz do mundo viña de arriba. Era que daba o sol durante o día e a quedábamos nós e a lúa durante a noite. Pero hai un pouco o noso Jesús naceu e a luz que trouxo consigo repartiuna entre todos os corazóns da xente. De toda a xente. Non importa non no que se viva, nen o lugar, nen a raza, nen a cor, nen o sexo, nen a religión ou a crenza que se teña. A luz de Deus está en todos os corazóns. Que sensación de paz e benestar nos invade. Que pasou? Aí está a estrela. Sigámola. Conducirános ata o neno. Que bonito é o neno. É tan pequeniño. Jesusiño, nós somos moi pobres e traemos un humilde agasallo con todo o noso amor. Tres son os nosos agasallos. Incienso, porque eres Deus. Ouro, porque eres rei. E mirra porque eres home. Nós, pequeno reifiño, o teu servizo nos poñemos. Eu, como a vento que son, soprarei un burladeiro que ti queiras, meu rei. Eu, meu neno, iluminarei os ceos e guiarei a todos os homes polo camiño que te a ti. Nós seremos os mensageiros no tempo, e o que nestes momentos sentimos, que é o auténtico Nadal, transmitiremos a xente do ano que vimos, o 2008. Xa nos despedimos de vos. Vai sendo hora de que voltemos ao noso tempo. Bo Nadal! Bo Nadal! Ojo! Xa estamos fora do Belén. Esta foi unhas experiencias máis fermosas da nosa vida.
Alí sentimos o auténtico Nadal. Aquel xa no 25 de decembro foi Nadal, Porque Deus botou os homens a luz. disipou as tenebras, A bondade venceu a maldade. o amor superou o egoísmo e a paz chegou á terra. Ganó
Thank